O Valadouro abriu a tempada das competicións de tiro con arco ao aire libre. O club local Casterlaco, en colaboración coa Federación Galega, organizaron esta cita que reuniu arqueiros de toda Galicia. Con este campeonato traemos exactamente 127 personas ao Valadouro que intentámoslo facer o mellor posible para levar boa publicidade e que fagan de embajadores de Castelar, con máis que nada. Despois sempre facemos tamén, o ano pasado foi a primeira vez que fixemos o trofeo Federación de Sala, que trouxamos 130, 140 personas. E nada, intentamos seguir organizando competicións oficiales para facer publicidade do club, do concello, da Mariña en general. Tenemos basicamente dúas tempadas, unha que sería de aire libre e outra de sala. Esta é a primeira e a segunda competición máis importante que hai, por lo menos para estas modalidades, que é en aire libre. Despois do Campeonato Galego, este trofeo é o máis importante da tempada. Moitos veñen a conseguir mínimas para ir ao Campeonato de España que se celebrará o vindeiro mes de xullo en Santander. Aquí danse cita a algúns dos mellores arqueiros galegos. Conseguimos la medalla de oro del Campeonato de España por equipos, comunidades autónomas en Ibiza, na modalidade de sala. Desenvolveuse en 2 días de competicións repartidos en varias categorías e modalidades. Na primeira fase rivalizaron os arqueiros tradicionais con arcos espidos, instintivos e longbow buscando o amarelo das dianas a unha distancia de 30 metros. O segundo día foi a quenda dos menores de 14 anos, un deles foi Xés, ten 11 anos. A súa idade é xa toda unha promesa deste deporte. Fun ao Campeonato de España, no que quedé en cuarto, gracias a Alfredo, que está lá, que me pagou o viaxe, todo. E nada, campeón gallego. O que pasa que eu teño a mala sorte de que non hai moitos competidores en arco compuesto. Esa é a miña mala sorte, por iso fun ao Campeonato de España para que haya máis competidores. Compite no Club Pontevedrés Arches Zinc, na modalidade arco composto, que se diferenza do olímpico polo tope de tiro. No curvo, as poleas xiran, teñen un tope, cando nós tiramos a potencia diminúe cando nós chegamos a anclar. O olímpico pois sempre vai ter a mesma potencia e ten unha regla aquí que che indica a potencia xusta para ter sempre a mesma potencia. A modalidade recurvo comeza a ser olímpica no ano 72, nas Olimpiadas de Múnich. Este o arco olímpico está composto por esta parte negra, que é a parte do corpo. Estas son a parte das palas, que son as partes que flexan, a que dan a potencia do arco. Temos o visor, que ten aquí o índice que apuntamos. Despois temos as varillas estas que se chamanse estabilizadores, que nos sirven para darlle peso ao arco para que nos estabilicen e ademais sirven para absorber as vibracións que xeneran as palas ao soltar a frecha. Despois por aquí, por outro lado, temos o reposafrechas, que é onde vai apoiada a frecha, o que chamamos antes o clicker, que nos avisa onde temos a apertura óptima para soltar a frecha. Máis de medio cento de arqueiros competiron nesta modalidade no campo do árbol, tendo que acadar unha distancia de 70 metros. Entre eles, o invidente Adrián Orjales, o único competindo en adaptado que hai en Galicia, e segundo en España. É un deporte como calquera outro, pero digamos que faime un pouco de gusto, digamos, pelexar tamén por gañar, porque é unha forma tamén de agradecer aos entrenadores o que fan por mí para poder tirar e moverse, buscar documentación, para que eu poida tirar como calquera outro arqueiro. E é que en Galicia temos grandes referentes que están a destacar a nivel nacional e internacional neste deporte. El referente ahora mismo que hai para todos eles son tanto Miguel Alvariño, que en su momento xa conseguiu a clasificación para as Olimpiadas de Río. Tenemos tamén ahora mismo a Daniel Castro, que en este momento está becado en la Blume, en el Centro de Alto Rendimiento. Ese es un pouco o camiño que queremos que todos sigan e entonces os axudamos con os medios que temos ao noso alcance. Unha disciplina que pouco a pouco aumentan afeccionados. A nivel de licencias, ahora mismo pues estamos en un nivel medio
tendo en conta o nivel que hai no resto do Estado, no resto de España, en torno a 1.000, 1.100, algún ano hemos chegado incluso a las 1.300, y despois, pues bueno, digamos que la idea que hai es de que cada vez se consiga millores resultados e sobre todo que la parte técnica cada vez millore. A día é formar un grupo de xóvenes que estén interesados en participar nun proxecto de medio e longo prazo. Pode practicalo todo o mundo, só se precisa dunha gran capacidade técnica para obter bons resultados. Quen o proba di que engancha. E tirei unha flecha e fixen a broma esta do Robin Hood, lle din así no medio, e dixen xa non tiro máis. E desde aí, desde aquela, bueno, gustoume, así unha cousa, un deporte moi individual. Non dependes nin dos contrarios, dependes de ti mismo, e bueno, cando empezas así un pouco e te metes un pouco no mundiño, engancha. É un deporte moi divertido e que se animen porque van a pasar moi ben. Os primeiros datos que existen desta disciplina remontanse ao século XVIII en Inglaterra. Lo primero que hai documentado, aparte de las demostraciones que facían los famosos arqueiros ingleses, con unos arcos de teixo durísimos, larguísimos, en los cuales lanzaban las flechas moi lonxe e tenían unha capacidad de facer dano moi importante. Aparte desa demostración, la primera que se sabe realmente que como tal deporte existía, aunque creo que le costó la vida a algún rey, foi precisamente una competición en la cual se facía en el patio real. Entonces, en Francia. O Club Castelarco do Valadouro fai un esforzo para chegar a este tipo de competicións á Mariña e ensinar este deporte que comeza a dar grandes alegrías en Galicia tanto na competición nacional e internacional. Non somos moita xente no club, pero bueno, esperemos poder ir medrando e que cada vez se veña máis xente probar e se lle gusta posiblemente quedarse. Hai uns 10 anos máis ou menos. Fundamos un club. E desde entonces, pois, a luchar, bueno, poucos logros conseguimos ao principio, porque antes estábamos no ayuntamiento do lado, e, bueno, non nos axudaban moito. Pero agora estamos aquí no Valadouro e aquí muchísimo, temos un apoio total do alcalde, de toda a corporación, e moi ben. Nesta andaina contan con axuda das administracións, unha delas a da institución provincial. A Diputación de Lugo está nos axudando como club, incluso está axudando tamén a Federación Gallega con axudas económicas, con todo, cos medios da Diputación. É o que intentamos realmente, porque nosotros xa somos maiores, chegará un momento en que xa tal, necesitábamos ter aí unha base de xente nova que nos suplira logo cando xa non temos, cando xa non podamos realizar esta actividade.